No seo destas mesmas augas, entre Cantís e Rías, naceu hai 200 anos a lenda do último gran pirata do mar occidental, Benito Soto Aboal, capitán da Burla Negra, o home que sementou o terror desde as costas africanas ata as Azores, que asaltou 10 navíos e que morreu na forca en Gibraltar con 24 anos. As súas derradeiras palabras coa soga ao pescozo: adeus a todos, a función rematou. 200 anos despois, estas costas seguen a ter un pirata. Non ven dos mares do Caribe, non enarbora a bandeira negra con cadeira e osos cruzados. Ven dos cantís, dos illotes ou dos tellados das vilas e cidades costeiras. Ten plumas grises e brancas, patas amarelas e un peteiro con puntiño vermello que lle funciona mellor que calquera espadiña. Non asalta mercantíns, asalta terrazas de bar. Non busca ouro, busca bocatas de lura e calquera cousa que non este suficientemente suxeita á mesa. E a diferenza de Benito Soto, de momento non a colleron. Benvidos ao litoral galego, benvidos ao territorio da gaivota patia amarela, Larus micaelis, Benito Soto con plumas. Durante séculos chamámola simplemente gaivota, así, en xenérico. Mais iso é como chamaría ave a unha guía real. É un acto de injustiza taxonómica que esta especie non parece disposta a perdoar. A gaivota patia amarela pertence á gran familia Laridae, diferenciada definitivamente como especie propia a raíz de estudos moleculares de finais do século XX. Aínda que o debate taxonómico non está completamente pechado, é un animal de tamaño considerable, entre 55 e 67 centímetros de longitude, cunha envergadura que vai dos 130 aos 158 centímetros. As patas amarelas, que poden virar cara a laranxa na época de cría, o peteiro amarelo cunha mancha vermella na mandíbula inferior, ese pintiño que os pitos peteiran para estimular a regurgitación do alimento. O anel ocular vermello, o iris amarelo, plumaxe de branca no corpo, gris no manto, con puntas negras e manchas brancas nas ás. Vive en media duns 10 anos. Os rexistros de anellamento europeos documentaron individuos que chegaron aos 19. Non é moito para quen parece ter conquistado o mundo, mais é suficiente para aprender exactamente onde gardas o bocadillo. Se existe un lugar no mundo onde a gaivota patia amarela campea pola súa casa con total confianza, ese lugar, sen dúbida, é Galiza. Galiza ofrécelle todo o que precisa. Ten o litoral máis longo de España, máis de 1.600 km de perímetro costeiro, un labirinto de rías, cantís, illotes e areais que constitúen un dos ecosistemas mariños máis ricos e productivos do Atlántico europeo. Porque a gaivota patia amarela é esencialmente un animal oportunista, un generalista brillante. Nunha soa mañán pode pescar na ría, percorrer os vertedorios das aforas, o que queda deles, e roubarlle o almorzo a 3 turistas despistados. A vergoña é un luxo evolutivo que esta especie descartou hai milleiros de anos. O Parque Nacional Marítimo Terrestre das Illas Atlánticas constitúe o seu gran bastión reproductor en Galiza. Cilles, Ons, Sálvora e Cortegada. Alí, durante décadas, concentráronse algunhas das maiores colonias criadoras da especie en todo o seu rango de distribución. A gaivota patia amarela é sorprendentemente un animal monógamo. Forma paredes estáveis que, na maioría dos casos, se manteñen durante toda a vida do individuo. O cortexo é un ritual elaborado. O macho achégase á femia con movimentos lentos do pescozo, cara arriba e cara abaixo, emitindo vocalizacións específicas. Ela avalia seu candidato e cumpre os requisitos mínimos. Crían unha vez ao ano, entre marzo, abril e xullo. O niño construído en lugares elevados, cantís, illotes e cada vez máis tellados de edificios en zonas costeiras. Ambos os dous proxenitores incuman os ovos de forma alterna durante case un mes. Cando nacen os pitos, normalmente 2 ou 3, ambos os dous participan na crianza. Mais aquí comeza o drama. En 2023, máis do 60% das parellas conseguidas no Parque Nacional non conseguiron sacar adiante ningún pito. No 2024 ese dato empeorouse, aínda máis. O 80% do territorio remataron a tempadas en descendencia, o valor máis baixo de toda a serie histórica de datos. Nos anos 90, Sonas e Sargas, un arquipélago na costa da Coruña, chegaban a reproducirse 13.000 parellas, ou se quedan menos de 2.500 en todo ese sector. No conxunto das Illas Atlánticas, o censo de 2024 registrou 4.973 parellas reproductoras, un 21,8% menos que 2 anos antes, e a taxa anual de declive mantense alrededor do 10%. Desde que se instaurou o esquema de seguimento sistemático en 2011, a poboación reproductora nos sectores censados diminuiu un 67%. Se nos centramos no Parque Nacional das Illas Atlánticas, o declive é do 80% en menos de 20 anos, de 30.000 parellas en 2006 a menos de 5.000 en 2024. Se ampliamos o foco a toda Galiza e miramos 30 anos atrás, a Sociedade Galega de Historia Natural estima o mesmo resultado, un 80% menos.
Son dous xeitos de medir o mesmo desastre. Un local, documentado censo a censo no Parque Nacional. O outro galego, calculado cos criterios oficiais da IUCN. A causas son múltiples e non están completamente comprendidas. A eliminación progresiva dos vertedoiros e a reducción de descartes pesqueiros suprimiron fontes de alimentación que esta especie incorporara ao seu repertorio durante décadas. Mais iso non explica todo. Dende hai anos os biólogos detectan episodios de mortalidade masiva asociados a un síndrome paralizante de orixe descoñecida. Os animais afectados non poden moverse, non beben, non comen, morren de fame e de sede sen que o seu corpo presente lesións externas visíveis. O CSIC, a través do Instituto de Recursos Cinexéticos, analiza mostras. A gripe aviar suma presión adicional sobre as poboacións xa debilitadas. A Sociedade Galega de Historia Natural solicitou formalmente á Xunta que a especie sexa catalogada como en perigo de extinción no Catálogo Galego de Especies Ameazadas. O Libro Rojo de las Aves de España xa clasifica como case ameazada a escala estatal. Hai unha función desta ave que case ninguén coñece e que foi documentada precisamente no Parque Nacional das Illas Atlánticas de Galicia por investigadores da Universidade de Santiago de Compostela. Os excrementos da gaivota patia amarela son unha fonte masiva de nutrientes para os ecosistemas insulares onde crían. Cada ano, as colonias do Parque Nacional depositan no solo 5,35 toneladas de nitróxeno total e 3,35 toneladas de fósforo total. Eses nutrientes fertilizan o solo das illas, moldean a súa vegetación e configuran un ecosistema que sen as gaivotas simplemente non existiría tal como coñecemos. Ese traballo, publicado na revista Quemosfer, identifica a gaivota patia amarela como a principal fonte local de nutrientes do Parque Nacional. O mesmo grupo de investigación da USC publicou tamén en Nature Communication un estudo global que sitúa as colonias de aves mariñas entre as principais fontes mundiais de nitróxeno e fósforo, comparáveis en conxunto a todos os ríos do planeta. Hai ademais outro papel documentado. Os seus ovos acumulan contaminantes orgánicos persistentes e metais pesados en proporción directa á contaminación do medio marino que a rodea, según investigadores do CSIC. Tamén demostraron que os ovos de gaivotas da CIES e os da cidade de Vigo reflicten niveis de contaminación significativamente diferentes, mesmo sendo colonias con poucos kilómetros de distancia. Son, en termos científicos, un bioindicador de contaminación mariña. Perder estas colonias non é só perder un páxaro ruidoso, é desfacer un ciclo de nutrientes que tardou un século en construirse, e apagar un sensor natural que os científicos aínda non saben como substituir. O propio artigo advirte ademais que o exceso de nitróxeno e fósforo pode ter efectos negativos, favorece a expansión de especies ruderais invasoras a costa das plantas nativas dos sistemas lunares e cantís do parque. Algún deles hábitats prioritarios da Directiva Hábitats. Como casi todo na natureza, nada é sinxelo. En 2007, a Xunta de Galicia aprobou o Catálogo Galego de Especies Ameazadas, un instrumento legal para protexer máis de 200 especies e subespecies de flora e faunas galegas en perigo. O propio decreto que o regula é claro, a inclusión dunha especie no catálogo implica obrigatoriamente a elaboración dun plan de protección. Obrigatoriamente, é a palabra que usa a lei. Desde 2007 ata hoxe, a Xunta aprobou plans de protección para 3 especies, 3 de máis de 200, o sapoconcho común, a escribenta das canaveiras e a píara das dunas. O último plan data do 2014. Levamos 12 anos sen un plan novo. O expresidente Feijóo anunciou no 2018 que a Xunta aprobaría 45 plans de protección antes do ano 2020. Chegou o 2024 e o presidente da Sociedade Galega de Historia Natural resumiu a situación en 4 palabras. Nada de nada, non se fai nada. A gaivota patia amarela, con todo o que xa sabemos sobre o seu declive, nin siquiera figura no catálogo. A Sociedade Galega de Historia Natural solicitou formalmente a súa inclusión como especie en perigo de extinción. A solicitude agarda a resposta. Non dicimos que a Xunta sexa a única responsable do colapso desta especie. As causas son múltiples e globais. Mas si dicimos isto, cando a lei obriga a protexer e a administración non actúa, o silencio ten consecuencias. E as consecuencias teñen plumas, patas amarelas e un purtiño vermello no peteiro. Hai 2 cousas que facemos cos animais que consideramos molestos. A primeira, escorrentámolos, envenenámolos, cazámolos e matámolos ata que desaparecen. A segunda, máis limpa, máis moderna, máis cómoda. Ignorámolos administrativamente.
botamos a culpa de estar onde estamos nós. Non renovamos os plans, non respondemos a solicitude dos expertos. Cando desaparecen, facemos como que se non soubésemos ben por qué. Benito Soto morreu coa soga ao pescozo e unha frase na boca. A gaivota patia amarela non ten frase, non ten última vontade. Só ten ese berro que leva milleiros de anos rasgando o aire das costas galega. Ese berro que moitos de nós aprendemos a odiar sen saber moi ben por qué. Quizáis o problema non é a gaivota. Quizáis o problema somos nós, que só aprendemos a valorar as cousas cando xa non están.